Aquí trouxécheme un montón de modelos. Sí. Contame. Sí. Pues mira... Estas son tendencias, non? Estas son tendencias. Estas son as que digo eu que son como tipo retro. A ver, deixa poñer un segundiño, a ver que así tamén vexo eu. Que non vas a andar ninguna. Eu teño unhas como estas. Xa fai anos, Claro, por eso te digo que Aí, agora estas as de gafas pasta. metálicas, e despois as de madera tamén son moita tendencia. Mira, ves? Que tal? Redondiñas. Sí. Sí? Sí. A mí é que me gusta moito metal. É un pouco así, señorita Pepis, así como... sabes, como... Ai, como... A ver, e a mí... E despois tamén se levan moito, pois eso, de pasta, pois xa ves, co doble puente, que isto chamase doble puente. Sí. Mírame. Nada, sí, perfectas. que non che Eu ven. teño un problema, sí, e supoño perfectas. que ti, María Luisa, ali na óptica, habrá moita xente como a min. Non nos quedan ben. Hai xente que ten a cabeza dun xeito determinado que lle queda ben todos os lentes e maravilloso. Pero logo temos os que temos construcción de cabeza complicada que non nos quedan ben. Iso por qué? E que temos que facer aí? A ver, Aguantamos, seguir claro. probando. Aguantamos, Seguir claro. probando, porque sempre hai unha gafa para cada un, No, sí, de verdad. E hai xente que pon unha gafa e di, esta é a miña, é a primeira, e enseñas 20 e quédase coa primeira, O sea, porque é como se dixemos que acomoda no nariz. Teñe moitísima variedade, entón poden elegir o que queiran.